2007-2008, logo decae e bueno, volve a un nivel similar ao período anterior. Pero é unha liña moi clara que concatena varios anos en ascendente ou varios anos en descendente, o sea, que ten como unha certa inercia, unha certa constancia, e a liña amarela con puntos negros, que é a que representa a ría de Noia, si ben ten unha tendencia de fondo máis estable ou mesmo ligeiramente ascendente, é moi oscilante e prácticamente vai cambiando de ano en ano. No caso de Noia, a ría de Noia tuvo a sorte, e ainda ten, afortunadamente, de que non sufriu esa mortalidade de berberecho tan acentuada, entón pode manter esa estabilidade nas capturas. E bueno, o que veíamos era que casi todas estas tendencias pegaban como un baixón no ano 2020, ¿no? Entonces, o ano 2020 é un ano especial, é un ano que está marcado pola COVID, que supuxo un descenso de capturas, pero pensamos que ese descenso de capturas están causados fundamentalmente por unha disminución do esforzo de captura, do esforzo de traballo de extracción. Como consecuencia, se preserva un certo stock adulto e para a baixada da oferta non cubre a demanda e suben os precios, que desde logo para o sector productivo, por lo menos, sempre é unha boa noticia. E agora entramos no segundo bloque, que sería a evolución do estado biolóxico global, das especies explotadas. Entonces, vamos a ver, o seguimento do estado productivo desde o punto de vista das ventas e desde o punto de vista das capturas non ten por que ser necesariamente un indicador da saúde da población desde o punto de vista biolóxico. Entón, necesitamos ter en conta outros parámetros e acercarnos a observar as poboacións desde outros puntos de vista diferentes. E aquí nos centraremos nas series históricas de abundancia e de densidade, na estructura de tallas e un pouco no nivel de saúde xeral da población. Entón, aquí o que se presenta é unha evolución, o sea, unha variación das abundancias totales estimadas, evidentemente, de cada unha das especies ao longo dos anos de estudio. Aquí o que se presentan son as densidades, as tendencias son iguales, pero aquí tal vez a línea é máis fácil de ver que o diagrama de barras. E aquí o que podemos destacar é que no caso do berberecho hai un descenso así escalonado, despois un descenso máis atenuado e unha recuperación nos últimos anos, tamén escalonada. No caso da ameixa xapónica hai unha tendencia ascendente clara, parece que estabilizada nos últimos anos. No caso da fina, que sería a ameixa fina ten unha tendencia descendente bastante estabilizada tamén nos últimos anos, e a ameixa babosa, que é a línea verde, pois é como máis variable e presenta uns picos moi chamativos que coinciden con anos de escasez de chuvias, con pouca chuvia. Isto sería unha visión así moi global, a evolución das especies moi globales. Si descendemos a unha escala un pouco máis local, se vamos acercando máis hacia a Terra, pois o que vemos é que hai diferencias, non? O sea, si comparamos de ría a ría, podemos comparar, centrándonos neste caso, no caso na especie berberecho,
que na ría de Pontevedra a tendencia é descendente, ainda que estancada nos últimos anos, e en cambio na ría de Noia hai unha tendencia ascendente. E se collemos as dúas gráficas da primeira columna, que presentan evolucións dunha especie en distintos bancos ou en distintos bancos da mesma ría, pois tamén hai, ainda que a tendencia media parece parecida, pero hai variacións, hai discrepancia en puntos concretos. O que quere dicir que sempre hai diferencias a nivel local. Se vamos descendendo máis, pois seguimos topándonos con diferencias. Aquí se presenta o caso da Cofradía de Miño, na que en bancos, en zonas productivas moi próximas, que son as que están marcadas por círculos amarillos, pois aparecen evolucións de densidade moi diferentes, como se ve no diagrama de líneas que está ao lado. Aquí vemos o caso da ameixa xaponesa na parte interior da ría de Pontevedra, nas zonas de Combarro, Campelo e Placeres, que estando tamén moi cerca, nunha mesma posición interna da ría, presenta densidades moi diferentes. E aí en pequeniño pois se ve o caso de Redondela, que entre Redondela e Cesantes, que tamén son moi próximos, hai diferencias nas densidades desta mesma especie ameixa japónica. Incluso, cando non falando de bancos ou zonas productivas, sino incluso de estacións de muestreo, hai casos como o que aparece ali na misela, o que aparece na parte da lado da gráfica, no que dous puntos de muestreo contiguos do banco da misela, en Noia, pois presentan densidades de ameixa xaponesa prácticamente o doble unha de outra. E por outro lado, tamén nos atopamos con que en localidades ligeramente afastadas, incluso con sustratos moi diferentes, se presentan densidades moi similares, ou desde logo densidades significativamente elevadas comparadas co resto da zona circundante, como é o caso do banco do Ariño, que é unha estación moi arenosa con unha densidade elevada de berberecho, pero na zona de Beluso, na parte norte da ría de Arousa, cerca de Rianxo, tamén aparecen densidades moi altas de berberecho, aínda que o sustrato sea moi distinto, con unha presencia de fango moito maior. Si prestamos atención agora á estrutura de tallas, a estrutura de tallas é un indicador indirecto da distribución de edades das poblacións. Asumimos que os individuos máis pequenos son máis novos e os máis grandes son máis vellos. E que é o que nos gusta, o que nos interesa é ter unha población na que estén presentes individuos de todas as edades e individuos de todas as tallas. Pensamos que unha población na que aparezcan individuos de todas as edades, de todos os grupos de edad, pois é unha población máis madura e con síntomas de estabilidade. E aquí o que presentamos é, na primeira columna, estruturas de talla das 4 especies nun mesmo momento e nunha mesma localidade, na ría de Noia. Entón vemos que cada especie tamén nun mesmo momento ten unha estrutura poblacional diferente, porque ten ciclos, non teñen os ciclos sincronizados ao 100%, sino algo bastante distinto, e vemos que aparecen dous grupos de tallas moi claros no caso do berberecho e no caso da japónica, e un pouco máis difuso tal vez no caso da babosa. E na segunda columna o que vemos é estruturas de tallas dunha mesma especie, pero en diferentes localidades, e tamén hai variación en isto, ainda que hai localidades con poblacións maduras, hai outras nas que aparece
no que se pode evidenciar unha falta de reclutamiento, un fallo no reclutamiento ou incluso unha mortalidade dos adultos e presencia únicamente de individuos juveniles. E bueno, por resumir, diría en primeiro lugar que hai unha evidente unha certa recuperación nos ingresos, aínda que sen chegar a superar claramente os niveles do principio da serie, anteriores á crisis. Hai unha recuperación das capturas, aínda que se debe fundamentalmente á recuperación do berberecho e o incremento da japónica, pero que hai unha tendencia descendente a que se debía prestar atención no caso da meixa fina e da meixa babosa, e que debemos saber máis, ou debemos de conocer moito máis sobre por que hai diferencias locais entre certos aspectos e por que hai similitudes entre localidades diferentes. Ou, por decirlo de outro xeito, necesitaríamos saber que factores están detrás destas diferencias, que factores están detrás do reclutamiento e do crecimiento. E que este conocimiento constituiría unha ferramenta moi interesante a hora de xestionar estas poblaciones. Y bueno, por último, agradecer a participación y de todas las asistencias técnicas que proporcionaron información y a vos por la atención. Gracias, Emilio. Ahora damos la palabra a Roberto Fernández Piñeiro, secretario técnico da Asociación de Depuradores de Moluscos de Galicia, e vai a falar sobre os efectos da pandemia da COVID-19 no sector depurador e distribuidor de moluscos frescos. Ele é de formación enxeñeiro técnico en telecomunicacións e especialista en trazabilidade, ¿no? Sí. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes y muchas gracias por la invitación a participar en este foro. Primero una pequeña presentación. Yo formo parte de AGADE. AGADE es la Asociación de Depuradores y Comercializadores de Moluscos de Galicia. Aunque al principio de nuestra historia éramos sobre todo o únicamente depuradores, en los últimos años fueron entrando distintos tipos de empresas que están también vinculadas a los moluscos, aunque no hagan la actividad de depuración. Por poner un poco de números, actualmente tenemos unos 43 socios, de los que 34 son centros de depuración, que mueven alrededor de un 70% del volumen de molusco fresco en Galicia. En cuanto a la presentación, voy a hablar un poco de los efectos que la pandemia de COVID-19 tuvo en el sector de depurador y distribuidor de moluscos. Ya pasó más de un año y medio desde el inicio de la pandemia, entonces es un buen momento para hacer un poco el balance de cuál fue la situación y cómo fue los efectos tanto a corto como a medio plazo, y ver también si ya estamos un poco más preparados que hace un año para enfrentarnos a una situación parecida. Entonces, en primer lugar, un poco de contexto sobre el sector de los moluscos frescos. Bueno, como sabéis, es una parte vital de la economía del litoral de Galicia. Lo forman un gran conjunto de entidades y operadores, desde lonjas, centros de depuración, centros de expedición y distribuidores de moluscos. En el caso concreto del sector depurador, hay algo más de 80 depuradoras, y debido a ese gran número de depuradoras, al final lo que se tendió fue una especialización. Entonces vamos a encontrarnos con depuradoras que van a estar dedicadas a ciertas especies, como el mejillón. Hay depuradoras que se dedican en exclusivo al mejillón, y después otras depuradoras que se van a dedicar a ciertos mercados, como puede ser grandes áreas, producto gourmet, canaloreca o incluso venta local. Y ejemplo de una depuradora que sería más venta local, pues el que tenemos ahí, que es un tipo de depuradora más pequeña del que había anteriormente, pero funciona exactamente igual. Al final, el avance de la tecnología permitió que con un circuito cerrado, 4 bins y un puesto de envasado, pues ya se pudiera trabajar. Voy a marcar un par de características sobre el sector. El primero, que todos los moluscos bivalvos, gasterópodos y equinodermos de forma obligatoria tienen que pasar por nuestras instalaciones, por un centro de depuración o por un centro de expedición antes de llegar al consumidor. De ahí un poco nuestra importancia estratégica
dentro de la economía de Galicia. Por otro lado, en lo que se refiere al fresco, pues nosotros tenemos que trabajar todos los días del año. No estamos pensados para trabajar de una manera distinta o de hacer paradas como si podría hacer la transformación. Nosotros no, nosotros nunca cerramos nuestras puertas. Entonces, debido a esto, también nuestros gastos fijos son bastante estables y difícilmente reducibles. Y aquí estamos hablando desde el consumo eléctrico por el tema del bombeo de agua hacia nuestras piscinas, los trabajadores, el personal, que la mayor parte es personal fijo, y el resto de controles analíticos y sanitarios que vamos a tener que realizarlo independientemente de la bajada de ventas. Con respecto a la pandemia, nosotros tenemos una serie de vulnerabilidades que nos hicieron especialmente o ser uno de los sectores más afectados. El primero parte de nuestra propia naturaleza. Nosotros trabajamos con un producto que está vivo, un producto no congelable y que tiene una vida útil muy corta. Esto lo que significa es que los tiempos de almacenamiento no van a ser muy prolongados. Y fue uno de los principales hándicaps que tuvimos al inicio de la pandemia debido al descenso brusco de las ventas y que no tenemos salida para el producto. En cuanto a la paralización, vamos a marcar 3 circunstancias que se juntaron para un poco ver el efecto que tuvo en el sector. El mayor problema que tuvimos fue la paralización del canal Horeca. Para nosotros el canal de la restauración y de la hostelería es un sector fundamental y aparte, como dijimos antes, es un canal donde hay ciertas depuradoras que están altamente especializadas. Después, todas las medidas de confinamiento, distanciamiento social, lo que provocaron es limitar la celebración de cualquier tipo de convite multitudinario entre los que nos encontramos, desde bodas, comuniones, eventos familiares, fiestas patronales o cualquier otro tipo de evento. Y son eventos donde los moluscos forman parte o son uno de los platos estrella. Entonces, también es otro de los canales donde nos vemos muy afectados por la pandemia. Y por último, y esto fue sobre todo al inicio de la pandemia, vimos una disminución en el canal minorista. Canal minorista, como pueden ser plazas de abasto o pescaderías. Lo que comprobamos, lo que creemos es que debido a las medidas de confinamiento, aquella parte de la población que realiza una compra diaria o varias veces a la semana, al final se vio obligada a distanciar esas compras. Entonces el canal minorista se vio muy afectado. Y por otra parte, nosotros al ser fresco también nos vimos afectados porque la gente, la población, no lo vio como un producto que se pudiera hacer acopio. Entonces prefirió otro tipo de productos, como pueden ser los transformados, congelados, pasta. Ese tipo de productos fueron los que se vieron un poco favorecidos. Bueno, una vez visto ya las vulnerabilidades, vamos a ver un poco de manera gráfica cómo fue o cómo se comportó el sector. Lo que tengo aquí es una gráfica de la reducción de las cantidades extraídas en Galicia. Son datos extraídos de Pesca Galicia. Nosotros al final, como todas las compras que realizamos en las lonjas quedan registradas, pues podemos tener un minuto a minuto muy bueno de cómo fue la situación. Las 3 primeras columnas se corresponden con los meses de enero, febrero y la primera mitad del mes de marzo. Una situación de descenso, pero tampoco preocupante, y a partir de que se activa el estado de alarma vamos a tener un descenso muy pronunciado. Durante las 3 primeras semanas hay un descenso en la extracción de moluscos en Galicia de más de un 90%. Es decir, durante 21 días vamos a tener una extracción de únicamente un 10% de las cantidades habituales. A partir de ahí se produce una desescalada conforme las distintas agrupaciones y cofradías van retomando el trabajo. Pero esto fue de una manera relativamente lenta para lo que hubiera querido el sector distribuidor. El balance de estos 3 primeros meses es bastante malo. Tenemos un descenso en la extracción de moluscos de más del 50%. Entonces tenemos un daño bastante grande de inicio. Siempre me gusta recordar que la cadena de los moluscos en Galicia no es solo la producción, ni siquiera la depuración y extracción, sino que hay toda una industria auxiliar muy potente, muy especializada, que también se vio afectada por la pandemia, porque al final dependen también directamente de los volúmenes de
volumen de molusco que se esté poniendo en el mercado. Aquí estamos hablando desde laboratorios, empresas de transporte, empresas de los sectores afectados. También hay que tener un poco de vigilancia sobre los cambios de hábito de consumo que hubo en la población. Estamos hablando, por ejemplo, de todo el consumo, el aumento del consumo que hubo en el hogar, que era algo que fue una de las grandes características del año 2020. Y después también aprender un poco de cómo se comportó el mercado. Lo que se produjo fue una concentración del consumo brutal en los meses de verano y de Navidades, que fue precisamente cuando se levantaron un poco las distintas restricciones de movilidad en el canal de Oreca. Y por último, únicamente decir que debemos seguir continuando mejorando la comunicación entre todos los sectores, entre la producción, la distribución, la decoración y también la administración, y que el año pasado fue un año bastante complicado porque no nos pudimos, debido a la pandemia, no nos pudimos reunir todo lo necesario, no pudimos tener distintas reuniones presenciales que nos hubieran ayudado bastante a transmitir cada uno cómo veíamos que se estaba comportando el mercado, y a lo mejor hubieran ayudado bastante a haber transcurrido esta pandemia de una mejor manera. Y nada, por último dejo ahí mi correo electrónico por si alguno quiere ponerse en contacto con nosotros, y muchas gracias. Gracias, Roberto. Ahora, antes de nada, digo que nadie ten duda, ¿no? Pero aí poñía moderador José Antonio Padín Álvarez. Non son eu, Cuidado, non vai a ser que se confundan, está ali, pero é moi pillo e me enrollo a mí para isto. Ahora vai a falar Aresia Costas Prol, é a técnica da cofradía de San Martiño do Grove, e vai nos a expoñer a evolución temporal 2010-2021 na comercialización das principais especies da concha do Grove. Pois, antes de nada, agradecer a organización por convidarme a participar nestas xornadas. E, bueno, despois destas dúas presentacións, a miña creo que xa queda bastante explicada. Emilio explicou todo moi ben, Roberto, sí, tamén, a verdade que sí. Entonces, bueno, eu vou intentar explicar un poquinho como evolucionou nestes últimos 10 anos a produción das principais especies da nosa rocha. Antes de nada, quero poñernos un pouco en situación. A Cofradía do Grove fundouse alrededor do 1958. Interesoume un pouco saber un pouco da historia, entonces puxeme en contacto con Manolo Iglesias, o que polos anos 90 había sido vicepatrón maior, e, bueno, comentóme sobre as loitas que se produciron, os dereitos polos que loitaron, e, bueno, o propoño como posible presentación para o próximo ano, porque a verdade é que paga a pena escoitar todas esas historias que me contou. Díxome que alrededor dos anos 90 chegaron a ser até 1000 socios. Ben, pois agora mesmo o número de socios variou un pouquiño. Nestes últimos 10 anos, os socios da cofradía foron variando entre os 600 e os 500. Gustaríame mencionar que no 2012 é o ano que menos socios houbo, coincidindo tamén co ano da crise económica. Creo que isto vai a repercutir tamén no número de capturas que vamos a ver máis para adiante. Se ven o número de socios é alrededor dos 500, 600, non todos os sectores están representados de igual maneira neste número. Alrededor do 70% dos socios da cofradía pertencen ao sector do marisqueo a pé. Despois, o 30% restante están repartidos entre armadores de pesca de baixura, armadores de marisqueo a flote, tripulantes e recursos específicos. Entón, creo que non hai duda de que o marisqueo a pé na Cofradía do Grove ten un peso bastante importante. Dentro do colectivo do marisqueo a pé tamén houve bastante flutuacións no número de socios. Se ben no ano 2010 era o pico máis alto, reduciuse, como dixen antes, no 2012, e agora mesmo non hai que considerar o ano 2021 porque realmente o ano ainda non finalizou e, bueno, non é un número definido todavía, vale? As principais especies nestes últimos 10 anos na lonxa do Grove, entón non nos debería sorprender
que foron moluscos bivalvos os números 1. Neste caso, a ameixa xapónica, pero con diferenza. Seguida pola ameixa fina, o choco, a centola, o ourizo, o polvo, a ameixa babosa, navalla, xurelo e, por último, o berberecho. Agora voume centrar un pouquiño en 4 delas. Non vou a explicar todas elas, vale? Collemos un variado para ter un pouquiño de representación. A ameixa xapónica. Aquí vemos unha tabla cos datos de kilos vendidos na lonxa do Grove dos últimos 10 anos. Eu non aprendí todos os datos, tampouco os vamos a nomear agora, pero sí que me gustaría destacar como no 2012 se ve que foi o peor ano de venda, con 60.917 kilos. Como se explicou Emilio, nese ano, a nivel Galicia, todas as cofradías creo que sufriron unha baixada nos kilos de venda. Pouco a pouco, isto foi remontando e vemos un pico bastante pronunciado no 2017. Despois, vamos ao ano 2020, ano COVID, comeza o estado de alarma en marzo e xa en febreiro se empezan a notar unha baixada nos kilos de captura de ameixa xapónica, debido sobre todo á incertidumbre de que vai a pasar, a hostelería e todo. En marzo decretase o estado de alarma e as mariscadoras do sector a pé, mariscadores, traballan solamente 5 días. En abril traballan 2 días, estiveron confinadas. O resto dos sectores, máis ou menos, sí que seguiron traballando, pero elas en ese momento decidiron confinarse, non? Entón, aí é cando vemos eses valores tan baixos. Ao longo do verán, veuse que empezou a recobrar outra vez os valores dos anos previos, e outra vez houve unha baixada en setembro, outubro e novembro. Isto a que poido ser debido? A ver, durante o verán estiveron fechadas as fronteiras con outros países, Portugal, por exemplo, que non podía importar produto, e despois, setembro, outubro, xa volvía a ver outra vez produto de outros países. Ademais, decretouse outra vez outro estado de alarma, e ademais gárdase bastante produción con cara á campaña de Nadal. Entón, non podería dar unha causa específica por esa baixada. Bueno, vemos como ao final, en decembro, os kilos tamén foron bons, e a final de ano, bueno, notouse a pandemia, é lógico. Este ano, a produción, a verdade é que está sendo bastante boa. Se comparamos os kilos agora cos importes gañados, vemos que sí que sigue unha mesma tendencia, pero que no último ano, con menos kilos, os ingresos foronse equiparando un pouco. Isto é debido á tendencia que vemos do precio medio, que foi ascendendo nestes últimos 10 anos, chegando este ano a acabar, de momento, 13 euros o kilo. De momento, porque ainda nos queda toda a campaña de Nadal, que é onde aumentan principalmente. Agora vamos a ver un pouquiño o berberecho. Este é o que ten un comportamento máis inestable nestes últimos 10 anos. Vese no 2012, cando aparece en escena o parásito Martelia, decae totalmente a extracción de berberecho, e non é hasta o 2017, máis ou menos, que empeza outra vez a estabilizarse un pouquiño. Sin embargo, aparte de todas estas variacións, podemos ver que o 2020, que foi o ano da pandemia, foi un dos mellores anos neste último período. Entón, se comparamos o precio medio, vemos que non é o mesmo caso que a ameixa xapónica. O precio medio tamén sigue variando moitísimo. Isto pode ser debido á incertidumbre con este produto, que realmente non se sabe que pode pasar. Agora mesmo nos mostreos estáse vendo bastante cría de berberecho, que nos dá bastante esperanza, e, bueno, esperamos que sí que quede aí todas. A centola, non podíamos evitar falar da centola, é o símbolo do noso pobo.
vemos como ao longo dos anos sí que foi variando un pouco, tamén no 2013 foi un dos anos no que menos kilos se venderon, e o ano da pandemia pois sí que se ve en marzo, cando se decretou o estado de alarma, e abril, que os kilos descenderon moitísimo. Entonces, pois, sí, podemos decir que sí, que nos afectou. Pero ao final de ano vemos como remontou para a campaña de Nadal, o que nos deixa uns valores bastante similares ao que se viña dando nos últimos anos. Este ano 2021 todavía falta a campaña de Nadal, que é o período máis importante para este produto. Vemos como o precio medio da centola é un dos precios que a verdade é que segue unha tendencia máis estable. Agora mesmo pois, está nos 13, pero bueno, esperamos que suba con cara á campaña de Nadal. E o polvo. O polvo ten unha característica que a verdade chamoume a atención vendo estes 10 anos, que como que diminúen os kilos cada 2 anos e de repente recuperase un pouco. Baixa 2 e recuperase. Este ano, a verdade é que foi un dos anos que un dos peores anos co polvo. Pode ser debido a moitos factores, pero non hai que esquecer que o polvo é un dos produtos máis reclamados en hostelería, en restauración, e que probablemente a incertidumbre debido ao COVID que disminuirá a extracción de polvo. Durante o 2021 vemos que a verdade non mellorou moitísimo, pero en comparación co ano pasado está indo mellor, evolucionou. O precio medio tamén vemos que ten unha tendencia ascendente, pero que, bueno, que ainda falta este ano 2021 por rematar e ainda non podemos determinar se realmente aumentou os niveles que hubo no 2018. Por último, poño aquí unhas tablas comparativas coas 4 principais especies nas que se comparan os kilos cos ingresos. Vemos como a ameixa xapónica ten unha variación ascendente hasta o 2017, agora baixou, pero a nivel de ingresos, debido ao aumento do precio mínimo, se estabilizou bastante. O berberecho sí que é a especie máis inestable de todas elas nestes últimos 10 anos, e a centola parece que é a máis equilibrada. Aquí poño unha comparativa dos precios medios, que viña sendo o que mencionaba agora. E aquí unha gráfica cedida por Toni, a verdade, na que se mostra perfectamente como o Grove é a cofradía das 10 nas que máis extracción de bivalvos cefalópodos hai, e que ten maior precio medio. Eso é un significativo da calidade dos nosos produtos. O COVID, como nos afectou? Pois ben, a oficina da cofradía estuvo pechada a atención ao público, pero sí que estuvo atendendo aos socios, elevándolle todos os trámites, incluso con máis carga de traballo. As capitanías marítimas e os ISMs estiveron pechados solamente atendendo con cita previa, entonces a maior parte das cofradías asumiron eses traballos. A lonxa sí que continuou traballando máis ou menos con normalidade, pero adoptando medidas COVID. Instaláronse, as medidas como en todos os lados, uso obrigatorio da máscara, hidroxel, intentar manter a distancia, ainda que a verdade é que é bastante complicado nunha lonxa, sobre todo na do Grove. Cando é o subastado centolo, aquelo, a verdade é que é bastante enchese. Bueno, por outra parte, no marisqueo, sí que todas as mulleres e homes mariscadores traballaron coa máscara, incluso nas labores de semicultivo, que son momentos nos que están máis xuntos. Cando é un traballo normal, pois cada unha busca o seu propio espazo, pero nas labores de semicultivo teñen que traballar todas ali, e a verdade é que intentaron levarlo o mellor posible. O número de mariscadoras
o número medio de mariscadoras en playa no 2020 sí que diminueu un pouco con respecto ao 2019, o que nos amosa pois, que obviamente hubo confinamentos, moitas pois, non tiñan que ter cuidado de outros familiares e non podían ir a traballar, pero bueno, este ano sí que se foi recuperando un pouco. E os ingresos medios tamén baixaron un pouquinho con relación ao 2019, pero como ben explicaron anteriormente, a falta de oferta aumentou os precios mínimos os precios medios dos produtos, entón compensou un pouquinho toda esta situación. Entonces, conclusións, afectou o COVID-19 por igual a todas as especies e estes 10 anos tamén se viron afectadas todas as especies de igual maneira? Non, non se viron afectadas de igual maneira. Poño aquí unha tabla de colores na que se amosa, bueno, non hai que ter en conta o 2021, porque como xa dixen, ainda non está rematado, falta a campaña de Nadal, pero bueno, vemos que o 2020, ainda que foi o ano de pandemia, non foi tan drástico como se cabería esperar a un evento como este, unha pandemia mundial. Mentras outros sectores como os de pesca de baixura que capturan especies que son máis requeridas por os restaurantes sí que se viron un poquinho máis afectados debido ao peche de hostelería, etc. O que o marisqueo foi capeando un poquinho. Ademais, tamén me gustaría mencionar que, se me esqueceu, que houve unha campaña bastante mala no libre marisqueo e tamén afectou os kilos de venda no 2020. Este ano, a verdade, é que tampouco ten moi boa pinta. E, bueno, como xa decía, sí que houve unha baixada tanto nos kilos vendidos como nos ingresos, pero que se veu amortizado con un lixeiro aumento dos precios medios. E, por último, aquí abaixo poño unha comparativa dos kilos e ingresos en xeral da lonxa do Grove. Nada máis. Gracias, Alesia. Ahora abrimos 10 minutos de preguntas. Contamos para Emilio, para Roberto o para Alesia. Paco. Para Emilio, o primeiro intervinte, non? Aí sí, para Emilio, para o primeiro intervinte. A modo de reflexión, non? Digamos que todos os anos vimos a constatar feitos, non? Pero a minha pregunta que me xurde é que medidas, non? Desde o vosso punto de vista como técnicos, que medidas efectivas e reales se podían tomar para mellorar a productividade de todas as zonas marisqueiras de Galicia? Esa é a pregunta. Gracias, Paco, por la pregunta, pero me pasa una pregunta muy difícil. Eu creo que a resposta non é fácil, obviamente, non? Se para fácil, seguro que xa estaba eso resolto. O que hai que eu creo que hai que mirarla desde distintos puntos de vista, non? Porque non estamos falando de estamos explotando ou xestionando, como queiramos decir, unhas poboacións que non viven solas, aisladas, explotamos poblacións explotadas que conviven con outras poblacións explotadas e que están dentro dun sistema moito máis complexo que o ecosistema marino, que, aínda que podemos saber algo, seguramente que nos queda moito por afinar no conocemento de como funciona. E despois, por outro lado, hai unha incidencia da propia xestión, o sea, de como nós, os produtores ou os xestores, manexamos ese recurso. E que deberíamos de facer? Pois deberíamos de conseguir conocer cada vez máis a inserción desas poblacións no ecosistema, saber que elementos naturales
que están fora absolutamente da nosa man influyen no comportamento das poblacións de interés, e por outro lado temos outro frente que aparentemente é máis simple, pero que na práctica non é tanto, que é buscar ou chegar a conocer que efecto sobre as poblacións teñen as medidas de xestión que nos facemos. En principio é moi fácil porque eso é o que está na nosa man, pero logo hai algunhas medidas que, como non estén claras, son moi difícil de concretalas e de levalas a término, porque tens que convencer a colectivos, tens que tomar decisión, tens que... Bueno, é unha complicación. Por resumir, e non creo que poida darte a resposta que ti esperabas, eu creo que hai unha... Cando as cousas veñen inventadas, o sea, cando hai un ano productivo, cando hai fijación, cando esa fijación ten supervivencia, etc., nós, como xestores dese recurso, podemos estropealo. En cambio, cando as cousas non veñen ben, cando non hai fijación, cando non hai crecimiento porque non hai nutrientes ou polo que sea, aí non temos nada que facer. Por lo tanto, conozcamos como funciona o medio e sexamos moi prudentes coas medidas que adoptemos, buscando sempre medidas, aínda que sean desconocido o seu... É mellor unha medida que poida non facer nada a unha medida que faga mal. Vou facer trampa. Era unha pregunta trampa, non? Por decirlo así. Vou fazer de outra maneira, non? Está demostrado, non? Xa hai estudios sobreelo, sobre o tema dos depredadores e concretamente dos cangrexos en playa. Teñen feitos experimentos e está demostrado que un cangrexo de diminuto tamaño é capaz de comer hasta 20 a 30 ameixas cada 24 horas, cada día. Entonces, a pregunta sería esa: se fixéramos un plan de extracción dese depredador que, se multiplicamos, vemos que efectivamente fai un efecto moi nocivo, non? Sobre o recurso, seríamos facendo un plan ben artellado para quitar a eses depredadores. Non crees que seríamos capaces de incrementar esa producción? Aparentemente sí, ¿no? No primeiro momento, si temos unha especie que está sendo depredada por outra, se eliminamos os depredadores, a población presa debería quedar en máis contenta, por lo menos, ¿no? Pero eso, si temos en conta nada máis que dous elementos, ¿no? O depredador e a presa. Pero como dixe no principio, nos non podemos mirar, o sea, non podemos ver un berberecho, unha ameixa e un cangrexo, pero realmente o que hai aí é un montón de especies que están interactuando, e o feito de eliminar un depredador podemos limitarlo, pero se o eliminamos ou o limitamos por encima dun determinado límite, eso pode ter outro tipo de consecuencias. Non vou dicir que sean negativas ou positivas, pero pode ter outras consecuencias, porque o ecosistema ten moitos elementos, ten moitas relacións e ten un certo equilibrio hasta certo punto inestable. Entonces, un plan de control de depredadores ten que ser moi controlado, o sea, non só controlar os depredadores, sino igual controlarnos nós a hora de controlar os depredadores, e estudiar a posibles efectos no deseados. Entonces, prudencia, non? En ese tipo de cousas. Non deixar que os depredadores fagan o que lles dé a gana, obviamente, porque están disminuindo ou están incidindo no obxecto do noso traballo, que é a produción, pero non quedarnos a ellos, a mirar un pouco máis alá e ter cuidado e prudencia.
As preguntas? Aí, Eladi. Eu realmente non é unha pregunta, é unha apreciación que bueno, a mí tocou facer moitas actas por diversos motivos e entón cando aparecían as actas dos veterinarios nos parecía extrañísimo que usaban a palabra estabulación para os bivalvos e para certas especies nas cetarias e nas depuradoras. Entón nos sempre, bueno, a parte da risa xeral era que dicimos isto só pode facer un veterinario ou aunque non se pode máis ou as dúas cousas, porque estabular, pois todo o mundo sabe que é criar gando, animais en establos que é entre tábulas, que é un establo é un recinto de tábulas para cerrar, e entón nós soñamos usar sempre ou mergullar, ou sumerxer, ou estar en inmersión, etc. Nada máis esa apreciación. Gracias. ¿Alguna outra pregunta? Vamos a facer unha pregunta a cada un dos dous que faltan, por lo menos para que se vexa que hai preguntas, non? Primeiro, unha pregunta para Roberto. Falabas en un dos gráficos que puxestes que en determinados meses, non sei agora concretar, checar meses, as importacións foron moi importantes e en cambio o que era a produción propia disminuía. Non sei eso como se interpreta, é dicir, se comprou máis marisco de fora ou puxestes? A ver, lo que pasó ahí es que había una gran demanda en España. Entonces, de donde se estuvo suministrando el conjunto del país fue de otros países, porque al final de aquí, de Galicia, no había tanto. ¿Por qué no había? Si no estaban abiertos ya o... Sí, pero no se estaba extrayendo... ¿O era por precio? No, porque al final había, incluso en julio y en agosto, se estaba extrayendo en Galicia un 25% menos que en el año 2019. Entonces por ahí tienes un problema, pero aparte es que había una demanda de moluscos más alta que nunca. Había, sobre todo en esos meses de verano, hubo una concentración de demanda muy alta. Un tema que siempre me gusta a mí recalcar es que buena parte de ese producto que viene importado va directamente ya a los mercados, viene por operadores que ya lo envasan y ya lo mandan directamente pues a Madrid, a Granada, esos son los operadores que nos están haciendo cada vez más competencia aquí en Galicia, porque es un producto que no pasa directamente por ninguna depuradora, ni nuestras, ni ninguna de las otras comunidades, y va directamente a los lineales de los supermercados. Y otra buena parte que va directamente para toda la zona del Levante, pues al final están casi más cerca, sus mercados están más cerca de otros países europeos que Galicia, que al final le quedamos bastante lejos, entonces ahí sí que tenemos bastante competencia. Bueno, gracias. Alessia, dixenche que iba a facer unha pregunta, non? Casi non sei que preguntar, pero sí, teño unha pregunta además que me vai gustar a Paco moito, que falabades que neste momento hai 260 mariscadoras, non? 300. Canto? 300. A media de mariscadores na playa, pero eso todos os anos non. Unha media de mariscadores na playa non quere dicir que sean todas as mariscadoras que hai. Todos os anos hai certas mariscadoras que están de baixa, que por uns motivos ou outros non están indo a traballar. Pero a pregunta é, entonces, cantos carnes hai de mariscadores na cofradía? Vamos a un dato público, non? Sí. Agora... Pero bueno, é que hai máis de 300 e pico. Sí. Vale, pero Paco me comentabas outro día que chegou a haber 500, non? Chegou no ano 2000, antes do 2000, no 95, eu recordo ter censadas 806. 806 mariscadoras. 806 mariscadoras. Ahora, esa é a empresa máis grande do Grove. Sí, era a pregunta que tiña pensado facerlle a Alessia, non? Si por parte, porque nós durante moitos anos sempre a Consellería, non sei por que motivo, pois non daba acceso, non? O sea, non se facían cursos, porque había un cursillo e tal, para
para Otero Permes. Entonces quería saber si ahora sigue con esa misma teima, si a restricción sigue sendo igual ou é que non hai lista de espera. Eu estuve uns cuantos anos aí e había unha lista de espera impresionante para... No, sí que sigue habendo xente interesada en formar parte do Marisqueo a Pé. O que pasa é que todos os, bueno, hasta agora era todos os anos, agora é cada 3 anos se fan os plans e se decide se realmente vamos a abrir plazas ou non, tendo en conta os mariscadoras que hai, a previsión de extracción que haxa e como está o produto, non? Entón, neste ano estamos vendo bastantes baixas xa por xubilación e ainda está aprobado no plan abrir plazas, pero todavía non sabemos cando se van a abrir, pero sí que sigue habendo xente interesada en formar parte do marisqueo. Solo por completar, As últimas dúas, Bueno, son Carlos da Cofradía de Cambados, e por completar un pouco a resposta tamén. Eu creo que tamén antes en Cambados tamén había moitas máis mulleres porque inicialmente se apuntaron moitas nos primeiros plans pero as rendas que adquirían eran moi pequenas. Sin embargo, a medida que, digamos, foron mellorándose os plans de explotación e a xestión, sobre todo no marisqueo a pé, foron collendo rendas máis altas e agora teñen un nivel de vida máis ou menos estable e a partir de aí se regula un poquinho máis as entradas digamos, de incrementar o esforzo pesquero nas determinadas zonas. Por curiosidade, en Cambados cantas mariscadoras hai? Son 210 van a entrar ao 220 e están indo 208 a traballar, prácticamente 200%. Moi ben. Alejandro. Sí, bueno, eu quería preguntar unha posibilidade a Roberto sobre unha gráfica que explicaba uns meses o incremento de importacións de marisco para cubrir os déficits que pasaban aquí en Galicia, non? Eu creo, por lo menos por as cofradías da Coruña, creo que basicamente o sector productivo estaba en él, o gran parte do sector productivo. Eso explica que non había ese esforzo pesqueiro sobre o recurso e tamén pode explicar en alguma forma, eso é relativo, que ao cabo de uns meses despois este incremento de produción que se nota agora sobre o ano anterior. Son dúas cosas. As restriccións estuvo en cuarentena tanto a produción como o sector productivo, se cubriu polas importacións e agora vemos un incremento de produción que é, bueno, referente ao anterior. Non sei, é para valorar unha... A ver, antes de salir de casa estuve mirando un poco cómo estaba la producción este año y no la veo tampoco demasiado recuperada. Estoy mirando datos hasta, no sé, 31 de agosto me parece y seguimos en unos niveles bastante bajos. Hay que tener en cuenta que este año, a principios de año, creo que para el sector productivo fue bastante malo por el tema también de las lluvias, entonces se fueron acumulando una serie de problemas. Pero no está siendo, por el momento tampoco notamos que sea un año demasiado bueno. Aparte se está viendo, por las cotizaciones que también son muy altas, que hay el producto que está llegando no es suficiente tampoco para lo que necesitamos nosotros para el día a día. Muy bien, ahora van a rematar a Andrea Rúa e Roberto Comesaña, nos van a hacer o honor de cerrar este Cultivando o Mar. Andrea, ¿cantas canciones vas a votar? Vamos votar 3. Tres. Ahora sí, vamos a votar 3. Vale, digo porque para que a gente aguante. Para que a gente aguante con as verdades, non? Digo porque xa hai fame. Ai, fame. Sí, pero se non facemos unha, ou non facemos ninguna, o que tú digas. No, por mí tanto. Robert, mira, que o chico preguntó se pode sabernos alguén que sepa que se les haga eso. Non se son de libro, pero coño... Andrea, nos contabas que ti estuvestes en Alemania, ¿no? No, pues lo conté a ti.
perfectamente gracias a mí. Bueno, pues vamos a facer 3 cancións moi breves, vale? Para rematar este evento en torno ao mar. Una canción como esta que vamos a regalar con todo cariño del mundo. Por un amor que morreu, y esta
vexades o mar e vexades a unha muller que cada noite ten unha cita coa orilla e co horizonte. Esta muller agradece en primeiro lugar a todos os que fixeron posible que hoxe Roberto Maisego estivéramos aquí, especialmente a Jacobo. E esta muller lle pide ao mar que lle devolva o que é seu, e ela é María Soliña.